A ese de Chantada tamén tuvo derbi provincial en Ribadeo, un partido que comezou cun gol no minuto 5 das botas de Iago e que deu os 3 puntos ao equipo de Carolo, xa que os da Mariña non deron marcado e os chantadinos fixeron unha boa defensa. Un triunfo moi importante que deixa o primeiro equipo da SD no 7º posto a tan só 3 puntos dos postos de promoción de ascenso. Sí, a verdad que para mí foi moi importante, unha porque xa estamos alexando bastante deses postos do descenso e outra porque, bueno, somos 3 puntiños e estamos a 3 do cuarto, non? Mantemos as esperanzas de facer algo grande este ano, non? Algo que pasa por seguir nesta liña de gañar fora do Sangoñedo. O equipo da Mariña non está facendo unha boa tempada, pero non lle puxo nada fácil a SD. Está aí abaixo, pero penso que vai pelexar bastante por sair e vai tardar, eu penso que pode salvarse, non? Mantúvonos o segundo tempo, estou atacando bastante, si é certo que nos defendemos con moito orden e costoulle, non? Pero, bueno, para mí o resultado foi xusto. Un resultado que obriga a gañar o próximo encontro e que tamén será fora da casa. Os de Carolo enfróntanse ao peor equipo desta primeira volta, o Xovelago. Está derradeiro na táboa e só gañou 2 encontros. Aínda que é unha boa oportunidade para seguir puntuando, os rivais tentarán facer tamén 3 puntos moi valiosos para a posición na que están. Sí, é certo. O que pasa é que, como dixen a semana pasada, é outro partido trampa, non? O que pasa é que este igual é un poquinho máis de trampa porque parece máis fácil, pero vamos ter que sufrir e pelexar como fixemos este fin de semana, non? O Chantada non vai renunciar a nada, non? Non, desde logo que temos que seguir traballando e visto o último resultado, pois bueno, se somos capaces de ganar en Xovelago, metémonos aí nese grupiño de cabeza e bueno, é o que dixen antes, non? Manter as ilusións de poder facer algo grande. Bueno, un grupo de cabeza no que o Chantada, eu penso que vendo xa a primeira volta que é, bueno, onde debe estar, non? Sí, cando se termina a primeira volta normalmente cada equipo marcase un poquinho a situación que vai quedar e nós estamos nese grupiño de arriba e eu penso que se seguimos traballando así, pois podemos conseguilo, non?